La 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 ai la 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 la. Viva o noso bando, a viva o noso bando, mailo noso bandiño. A viva o noso bando, por ser o máis pequeniño. Ardello eixo, ardello carro, ardello eixo morena, zumballo nabo. Maruja, onde quedaron? Maruja. O bando de Maruxa son os veciños das Cortellas e, como di a canción, é un bando máis ben pequeno, porque no lugar quedan só uns 30 veciños normalmente ben levados. Os máis novos hai tempo que marcharon para traballar ou para estudiar, o conto de sempre. Aquí tamén quedan os maiores e uns axudan os outros como unha gran familia. Por exemplo, Maruxa e Mari Carmen, que é esta que estades vendo, comparten o sobrenome das da Creja. Entre elas fixeron un apaño. Maruxa criou a Mari Carme, despois Mari Carme criou a filla de Maruxa e esta, a súa vez, coidou a filla de Mari Carme. En fin, unha cadea xeracional de coidadoras que se estende por toda a aldea e crea lazos afectivos entre eles. Algo moi necesario se pensamos que os fillos da maioría non están. Maruxa e Marcelino teñen 3, 2 en Madrid e unha filla en Vigo. Eles din que lei de vida e que non se senten sós. Sen embargo, é certo que os extrañan, os fillos e os netos. Por iso, cando un neno corre pola aldea, é un motivo de ledicia. Algo tan natural como a convivencia entre xeracións estáse perdendo. Algo tan ancestral como a que un neno aprenda a camiñar pola vida agarrado ás mans de seu avó ou de súa avoa é cada vez menos frecuente. Os nenos xa non escoitan os contos de sempre nas aldeas e máis, algúns apenas coñecen como viven ou traballan os avós. Todo un xeito de vida que aos rapaces de agora lle resulta moito máis estrano e curioso que a calquera moda chegada por televisión ou por internet. É case máis raro para eles ver un porco na corte que a vida dos canguros australianos. Todo cambiou tanto nos últimos anos que hoxe en día para que un neno aprenda a cantar ou a tocar o pandeiro, normalmente mandámolo a unha academia. Esas cantigas e isto tudo que aprendín cando iba coas vacas para o monte. Iba coas vacas para o monte, espichaba a vara no suelo e eu bailaba ali. Puñaba ali as espas, estaba... Eu bailaba coa vara e falaba sola, así, dicía, e cantaba aquelas cancións que me acordaban, e iso, eu aprendi con iso, que é o que eu dije a elas. Eu fui para o monte e aprendín, é que non saben nin tocar unhas cunchas. Eu tiña unha nega que tampouco non sabía facer nada, pero tocaban unhas cunchas, ela, tanto ela como unha irmán, parecían falar as cunchas. Eu a cuncha xa non lle dou rasponelas para nada. Puñalxe a vara, como a canca vara, que era unha muller ou un home, e eu botaba aqueles puntos a miña idea, porque eu miraba as outras no sarán. Como aquí había sarán, eu miraba así as outras e eu veña. Facía así aquela festa. Aquí non aprenderon a nada, non garan a nada porque vas tocar, eu vou co pandeiro tocar un día aí para calquera sitio. Pero tiño que tocar toda sola. E non é un miro con unha pandereta dun lado e do outro fai a mellor festa. Así o pandeiro sola non. Nada. Pero ala elas, eu, mira, pasei no ben agora. Fálame deses seráns, como eran? Como é, os seráns? Como eran, sí. Os seráns, sí, os É que eu non fui nunca ningún daquela época. Daquela época non. Eu tamén non sabía facer nada, nin queríala. Tamén é certo. Íamos ao serán. Sí. E viñan os mozos de fora. E elas, claro, había un serán, e había uns táboas por ali, e outros por aquí. E sentaban as que se puñan de aquí para mirar para as que estaban ali. Pero as que estaban dali querían ir para ali porque miraban cando entraban os mozos pola porta. Mas eu, como era pequena, mas era listo. Ti se pillabas. Bueno, entón as que estaban ali queríanse por para ali para mirar os mozos.
Así que eu miraba uns que lle gustaban. Dicíanlle, toca ti o pandeiro. Que aquí había moitas mulleres que tocaban o pandeiro. Sí. Toca ti o pandeiro. Eu xa toquei agora, vai, mas agora vou bailar. Entón que pasaba? Que tocaba o pandeiro e non bailaba? Claro. E non ligaba? E non ligaba. E despois, se non quería tocar o pandeiro, eu montes que elas barraban e iso todo, eu tocaba eu. Facía eu a festa. Dicíades que moitas das mulleres daqui das Cortellas que sabían tocar o pandeiro. Moitas. E agora quen queda? E agora, para o pandeiro, sola.